Porque imos ver que está a pasar na igrexa de Santa María de Berredo, en Agolada. Alguén decidiu tirar o muro do atrio durante 3 noites consecutivas. Raquel Pérez, os veciños, non teñen ni idea de quen puido ser, non? Así é todo un misterio, pero que fixadevos na desfeita que fixo. A verdade é que é incrible que algo así puidera pasar, pero é verdade que no fixo sabía ben onde viña e a hora que o facía, porque incriblemente isto debía suceder a partir das 6 da mañán, non era a noite pecha, pero sí que algún veciño pasaba por aquí antes das 6 e o muro estaba intacto e cando volvía isto xa comezaba a desfacerse. Digo comezaba porque, como ben dicíades, isto foi en 3 noites consecutivas. A primeira podería igual ter parecido un golpe, a cuestión é que os veciños, cando a segunda noite espertan e o muro aparece aínda máis danado, e cando a terceira noite xa, bueno, as pedras chegan ao camiño, Manolo, vos non dabades crédito. Home, que vamos dar? Porque o feito ben se ve, que non... hasta non ven a nada. Ti chegaches incluso esta noite a pasala en vela por vixiar que non se repetira, e non sei se foi casualidade ou non, pero hoxe non veu ninguén. Nada. Hoxe eu non sentín cousa nenhuma. Tiraron máis. Claro, hoxe non viñeron, pero sí que é verdade que os 3 días anteriores sí, e falaban, Manolo, claro, que non sentimos nada. Cruz, ti decías mai un anaquiño que por sentir é que non sentiades nin coches pasar, non vos explicades como fixeron. Nin coches pasaron por diante da nosa casa para nada. Para nada, o que foi, tuvo que vir a pé. Ou deixar o coche cerca, porque eso é imposible. É imposible, porque non se lle dei pé a outro objetivo. Claro, tendo en conta que foron tan silenciosos, pero o dano foi tan catastrófico, eu sei que aquí, un pouco en broma, un pouco en serio, xa pensaste hasta nas meigas. Eu, de verdad, como pensei que era unha cousa desa satánica, deso que din por aí, porque son 3 días, e din que esas brujerías que duran que son lunes. O que non vos parece nada ben é que, ao final, os defuntos que están aí, pois, no, ao redor da igrexa, se vexan afectados. Desde un principio, eu sempre dixen, o que se metan cos vivos, pero non cos mortos. Cos mortos non fan mal a ninguén, e se algo lle deban a algún vivo que se enfrenten a él, pero non un dos mortos. Para nada, porque eu non vexo nada lógico. E nunca nos 40 e pico anos que levo aquí casada, nunca este balo se tirou, e máis enchémonos de pasar por aí. Claro, é que é ben curioso porque agora as pedras impiden o paso, como comentábamos ao comezo do programa, agora os veciños dun lado teñen unha saída e os veciños do outro teñen que sair polo lado contrario, pero vos por aquí sempre pasástedes con vehículos, con tractores e co que fixera falta. Con erva seca, con nabos, co que facía falta. O que sempre se pasou por aquí. E nunca tiramos nada. E agora que veña un ocioso, que veña a tirar así, non lle vexo objetivo ningún. Claro, non sospeitades de ninguén. De ninguén. Non se pode poñer a boca en nadie, que aquí nunca se viu nadie así facendo mal. E menos na iglesia. Na iglesia eu nunca oín que fixeron tanto mal aquí na iglesia. Quen puido? A quen lle podía molestar este muro? Pois non vexo a quen. Porque cando non nos molestaba os do lado da lá, que temos a salida sola por alá, nin os do lado daqui, que podían salir por aquí hacia a Golada, non creo que os molestaran a outro máis ninguén, porque o que veña xa moi ancho que estea na súa casa. Laura, ti como xornalista puideches falar cos veciños e tamén puideches falar co párroco, que hoxe non nos pudo acompañar, el xa fixo denuncia na Garda Civil. Sí, bueno, boa tarde a todos, pois eu si falo en calidade de Ecos da Comarca, que foi o medio de comunicación que demos eco a esta noticia, porque a verdade xa o primeiro día os veciños da aldea estaban preocupados, porque se vía que era algo que non fixo un vehículo, non? Víase que era algo que se fixo de maneira intencionado e de xeito manual. Pero claro, para a sorpresa nosa e dos veciños foi cando nos chamaron os días seguintes, non? É dicir, 3 noites consecutivas alguén veu ata aquí para tirar, para facer esta desfeita, non? E como ti decías, efectivamente, os veciños daqui comunicaronlle ao pedáneo e sacristán, que é a mesma persoa desta parroquia. Inmediatamente, el envioulle fotos ao cura da parroquia, que se desplazou aquí ese mesmo día pola mañán, o venres, e claro, ante os feitos de que había 3
3 noites consecutivas, como decimos, que alguén se desplazou ata aquí a facer esta desfeita, pois onte domingo o cura tamén estivo aquí, tanto a primeira hora como hacia o mediodía. Temos que decir que a Garda Civil si se desplazou xa o venres, estaba pendiente de que hoxe volveran. De momento non temos constancia de que se a Garda Civil pois que tampouco se ten constancia de patrimonio, que son precisamente os que teñen que permitir, e aí, Luis Pena, necesitamos que nos aclares unha chea de cousas, agora che lanzo moitas dúbidas que temos, claro, estas pedras de aquí non se poden mover ata que patrimonio dea o ok, e polo tanto o tráfico está cortado para os veciños. Claro, efectivamente, eu sei que hai algúns veciños, como sobre todo a casa de Crucite do Vídeo, que agora mesmo non poden pasar por aquí, pero que é o que dicimos, ou que nos dixo o cura onte domingo, de que non se poden mover as pedras porque ten que volver a Garda Civil para tomar pegadas ou, bueno, facer as accións pertinentes, pero de momento nós sabemos que non podemos mover as pedras. Luís, aquí che lanzo unha chea de dúbidas que estivemos laretando nestes minutos que tivemos previos ao directo. Por exemplo, se atopa o culpable ou culpables, porque xa non sabemos se son un ou varios, terían que facerseles cargo do arranxo que vai a costar volver a poñer o muro? E as persoas que teñen en propiedade os nichos que están agora mesmo que se ven afectados, poderían denunciar de algún xeito? E iso xa, non sei se casi sería máis cousa da meiga Julia que a túa. Luís, canto pode tardar patrimonio en darnos ok para que isto volva a ser o que é? Esa é boa, esa sí que é boa. Moi boa. Pois, comenzando por a primeira das preguntas, efectivamente a persoa que sexa responsable destos feitos ou as persoas cando se demostre, porque se vai demostrar, non dubidemos nunca das forzas e corpos de seguridade do Estado, cando se demostre vai a ter que responder en primeiro lugar por un posible delito de danos. Si a reparación do muro supera os 400 euros, estaríamos falando incluso dun dano grave. E non só comporta esa pena que pode ser incluso de prisión, sino que ademais debe facerse cargo da indemnización ou da reparación dos danos. Por tanto, si a persoa ou persoas responsables teñen unha responsabilidade, porque algo que me queda claro é que isto foi unha persoa ou persoas hasta que alguén demostre, como decía esta señora, que foi algo satánico. En segundo lugar, me preguntabas cantas persoas ou quen pode denunciar? Pois todas aquelas persoas que se consideren afectadas poden poñer unha denuncia. O que acontece é que só aquelas que se besan con que teñan un interés, é dicir, que poidan demostrar que existe un perxuicio para elas, van a ser as que finalmente van a poder ser consideradas como perxudicadas nun procedimento. E o terceiro lugar, patrimonio. Pois en este caso xa botan falta varias cousas. Como moi ben diría o meu compañeiro que hoxe está ao carón, o primeiro que debemos ter en conta é que esta vía debe estar con anuncios, con cartéis, limitando a circulación e poñendo de manifesto que existe unha circunstancia que supón un risco ou para as persoas ou para os vehículos. O segundo é que Patrimonio ten que mandar aos seus técnicos e terá que autorizar no seu momento como e de que forma hai que facer esa reconstrucción. E o concello correspondente, neste caso da Golada, terá que dar tamén a súa autorización, porque isto é un caso onde son dúas administracións as que deben intervir. Precisamente por eso o propietario, que normalmente, e en este caso non o poño en duda, será a Iglesia Católica, será o que tamén teña que justificar que este dano está causado para poder reclamarlle a Patrimonio e que Patrimonio lle obriga a él a súa vez a facer as obras. Pois Luis Pena cumpliu o que se lle pediu, deu resposta a estas tres preguntas. Habrá que estar atentos si ven unha cuarta noite consecutiva. Moitísimas grazas Raquel Pérez e a todos os veciños que se xuntaron para denunciar esta situación. Bueno, xente traballadora, tres noites seguidas e tirando o muro, xente traballar, a miño están dormindo todo o día, pero de noite levántanse e van aí tirar o muro, Señor, 3 noites seguidas, Igual esta noite van e colocan o ben todo outra vez, cuidado, Non creo que se dea o caso. Se o colocaran ben, quedan libres de toda culpa, non? Non, denuncias Patrimonio por colocar malas pedras. Non, se o colocaran ben, terían unha atenuante de reparación do dano, pero seguirían sendo culpables de ese delito. Non van ir, entonces non. Veremos, a ver se dá unha cuarta noite, agardemos que non, e se é unha cousa de bruxería, que é o que nos decía Lucita. Facemos